preguntades, Xurxo, se meto pallón no punteiro, podo conseguir ese sonido que ti tes con ese punteiro? Non. Este punteiro non é un punteiro como un de gaita, vale? É un punteiro distinto. Fixadevos, leva pallón, un pallón normal de do de ronquillo, vale? E o punteiro non é cónico, é cilíndrico, ok? Cilíndrico, leva un furo de aquí a aquí de 6 milímetros, todo corrido, e logo asentolle os buracos para que me sone. Polo tanto, non, un pallón en un punteiro de gaita non funciona. Punteiro cilíndrico, ok? Con este punteiro fixen a dúas voces esta rumbiña de Agustín Lorenzo, o gaiteiro de Catoira, rumba dos muiños do vento. En fin, xa sabedes unha cousa máis simple, punteiro de pallón nun taco de madeira furado a 6 milímetros. Non hai máis. O largo tamén vos lo dou. O largo tamén vos lo dou porque sei que hai manitas por aí igual que eu. O largo deste punteiro son 29,5. 29,5 con un furo de 6. E logo asentade as notas de forma que afina, amigos. Veña, lume.